O alcalde de Pontevedra visitou esta mañá as obras do núcleo de centralidade dos Campos, unhas obras que supoñen un investimento de case 2,3 millóns de euros e que están divididas en 3 proxectos. Por unha banda, o novo acceso a Monte Porreiro. O presuposto desta vía que conecta os antigos terreos de Tafisa coas inmediacións da UNED supera 1,5 millón de euros. O 70% será financiado pola Deputación e o 30% polo Concello. É unha obra de 600 metros, máis ou menos, 500 e pico metros, que vai a levar unha beirarrúa por lado das casas da Regiña e despois conecta coa obra dos Campos que ven de Santa Margarida hacia Monte Porreiro. Bueno, é unha obra importante porque vai a facilitar os tráficos peonís e a conexión directa desta zona con Pontevedra, con Tafisa e logo co centro, prácticamente co centro histórico, non? O segundo proxecto que está en marcha nos Campos é o local social. O inmoble ten unha superficie construída de 263 metros cadrados e as obras foron adxudicadas por case medio millón de euros. Estamos facendo un proxecto adaptando os 3 entornos para que teñan coherencia desde o punto de vista urbanístico, facilitar os tráficos de circulación motorizada, pero especialmente de circulación peonil e con unhas zonas de estancia para darlle ese contido de núcleo de coexistencia, de actividade cultural, festiva, etcétera, ¿no? Por último, neste núcleo de centralidade crearánse as novas oficinas do Grupo de Desenvolvemento Rural. Nelas investiránse 373.000 euros. O obxectivo do Goberno municipal é rematar estes 3 proxectos no último trimestre do ano.